Boas tardes, rapaces e rapazas. Recordade que o 1 de outubro a partir das 8:30 farei un directo aquí en YouTube escoitando e analizando un pouco o disco Vida para celebrar o 10º aniversario deste traballo, explicarvos algunha anécdota de cada tema que algúns teñen a súa amiga, outros pouco menos. Ao final pois contestarei preguntas que teñades sobre o disco. Tamén se queredes preguntarme cousas sobre a miña música en xeral ou sobre os temas que estou sacando últimamente ou cousas destas, sodes benvidos. E para todos aqueles que preguntedes e que estedes aí no chat e tal, pois farei un sorteo dun beat exclusivo que obviamente será exclusivo para quen lle toque, e vos podo prometer que estará currado para sacarlle o máximo proveito a ese directo. Un saúdo e grazas.